Daniel Díaz Trigo es el primer premio Galicia de fotografía contemporánea. Hoy era él el encargado de presentarnos su libro catálogo. E a partir de ahora, todo o que eu diga pues, pode ter un interés, pero relativo. Porque é o libro o que vai a defenderse, defenderse ou decepcionar ou encantar a, pues, ao público, que sodes todos vós, que vais a ter este libro nas mãos. Entón, nese sentido, pois pues, nada, que teña unha boa viaxe e que o ano que ven estemos aquí outra vez presentando outro traballo excepcional. Y en un premio nacido al amparo del autono fotográfico, era obligada a una referencia, la más importante. Benito Losada, que cheguei a conocer personalmente, foi no concurso aquel da xuventude do ano 94, foi o primeiro reconocimiento que tuve da fotografía. A primeira vez que me deron un premio de fotografía. Antes tiña premios de pintura, de dibuixo, pero nunca de fotografía. E desde aquela, digamos que sigo insistindo no tema fotografía, e agora este outro premio, xa con unha certa entidade, pois, bueno, certa non, bastante entidade, pois que queres que che diga, para min Ourense é o lugar de inicio e de continuación.